Estamos aquí para presentar as emendas do BNG que afectan a área da Coruña no proxecto de orzamentos da Xunta de Galicia. E entre estas emendas incluirse varias emendas que afectan a Ría do Burgo para dotar económicamente un plan de regeneración integral da ría, a promoción da actividade marisqueira e a protección aos mariscadores, que son os que máis sufren a situación da ría. Emendas que en total teñan unha dotación de 6.300.000 euros. Unha Ría do Burgo que volve a ser noticia estes días, porque grazas á iniciativa do BNG, da nosa eurodeputada Ana Miranda, a Comisión de Peticións do Parlamento Europeo decidiu reabrir o informe sobre a situación das rías e da Ría do Burgo en particular. A Ría do Burgo é unha ría que ten extraordinarios valores medioambientais, é unha ría que podía ser un espacio de ocio e de lecer privilexiado para as 400.000 persoas que viven na área da Coruña, é unha ría dunha extraordinaria potencialidade productiva. Pensemos en ir máis lonxe que nos anos 80 esta ría daba traballo a 2.000 familias, mas por desgraza, hoxe en día a Ría do Burgo ten o triste récord de ser a ría máis contaminada de Europa. É unha ría que fai lembrar o que era a ría de Bilbao nos anos 80 e 90. É unha situación total e absolutamente vergoñenta a que padecemos con esta ría. E quero lembrar que xa no ano 2013, por iniciativa da nosa eurodiputada Ana Miranda, unha delegación do Parlamento Europeo acudiu a visitar esta ría, constatou o estado vergoñento, lamentável desta ría. Froito deso, houve unha serie de recomendacións nas que se instaba o Estado español a acometer a regeneración desta ría, e unha vergoña que pasados 5 anos a situación da ría siga sendo igual. Por tanto, instamos tanto a Xunta de Galicia como ao Goberno Central a que deixen de xogar, a pasarse a pelota a un a outro, que deixen de mirar para outro lado, asuman as súas responsabilidades e poñan fin a esta vergoña. E para enfatizalo, a través destas emendas, temos que exigir a Xunta de Galicia que tamén se comprometa para cometer dunha vez por todas a regeneración integral da ría. E pola miña banda, nada máis, deixomos xa coa nosa diputada Monse Prado, que os dará conta do resto das emendas que afectan á comarca da Coruña. Bueno, pois moi bo día. Efectivamente, estamos no Parlamento Galego co debate dos orzamentos da Xunta para o ano 2019, e os orzamentos podería ser o debate máis importante do ano, non? Porque reflicten a folla de ruta do goberno que os presenta, e son un instrumento que ten o goberno para actuar sobre a realidade e para mellorala. Entón, se nos remitimos a ese instrumento, pois vemos que a Coruña, nos orzamentos da Xunta para o ano 2019, de logo, pois non ten un papel realmente relevante. Nas emendas que o BNG presenta a estes orzamentos da Xunta para melloralos e para que estén partidas realmente destinadas a mellorar a calidad de vida dos veciños e veciñas da Coruña, que estén as preocupacións realmente de temas moi importantes para eses veciños. E ímos a centrarnos moi moito en cuestións como é a sanidade, como é o mar ou cuestións de política social. E vou empezar pola sanidade, porque estes orzamentos presentanse nun contexto de moita preocupación pola situación da sanidade en Galiza desde o ano 2009, en que o Partido Popular volveu ao goberno da Xunta con Núñez Feixóo á cabeza. Non fixo máis que deteriorar a sanidade pública, con recortes no orzamento, con recortes en persoal, con todo tipo de privatizacións e deterioro en conxunto da sanidade pública. E vemos que en estes orzamentos para o ano 2019 non se introduce ningún elemento que vayan na dirección de reverter esa situación. O cal, a preocupación pois é máxima e visibilízase pois en folgas nas que está o persoal ou en queixas permanentes pois da poboación, que ve como ese deterioro é constante e que se ven dun xeito moi claro, por exemplo, na preocupación por o deterioro na pediatría, que a eliminación constante de pediatras, non? Entonces, o BNG presentamos toda unha serie de emendas que van pois xusto na dirección contraria, porque no que se refire a sanidade, os orzamentos da Xunta plasmados en papel, plasmados nos orzamentos, porque logo unha cousa
é o que se pode facer con propaganda, o que poden decir o propio Núñez Feixóo, os seus conselleiros ou os membros do Partido Popular, que outra cousa é a realidade plasmada nos orzamentos da Xunta. Esa realidade é que para a Coruña solamente van 1 millón de euros para un plan de director, non vai absolutamente nada máis. Co cal o BNG presentamos toda unha serie de emendas que van na dirección contraria. Queremos que vayan emendas personalizadas para mellorar esa situación da sanidade na Coruña. Presentamos unha serie de emendas para mellorar a situación da atención primaria, que nos preocupa moitísimo porque é a porta de entrada ao sistema sanitario e a que das máis danificadas desos recortes do Partido Popular. E en estes orzamentos ten un incremento moi por debaixo da media do resto da sanidade e que tuvo un recorte acumulado desde o ano 2009 de 2.000 millóns de euros menos desde o ano 2009. Vale? Evidentemente non se pode facer con 2.000 millóns de euros menos, non se pode ter unha atención primaria pois que atenda aos veciños e veciñas en condicións. Co cal presentamos un plan de mellora para a atención primaria, un plan de recuperación dos cadros de persoal. É fundamental ter persoal en número suficiente e en condicións para que podan atender a poboación. Do cal, desde cadro de recuperación de cadros de persoal, queremos colgar un plan específico para a recuperación de pediatras na área da Coruña e na cidade da Coruña, que é fundamental. Preocúpanos moito pois a situación dos centros de saúde, e en estes orzamentos da Xunta vai simplemente unha partida específica para os centros de saúde para todo o país de solo 11 millóns de euros, co cal non van partidas específicas con nomes e apelidos, o cal significa que logo o Partido Popular pois fai o que lles dá a gana, e incluso a veces indo con partidas específicas acaban non executando, porque outro dos problemas fundamentais é que vai pouco orzamento e logo unha parte importante non os executan. Entón, presentamos unha emenda para o Centro de Saúde Santa Lucía. É unha demanda que vemos demandando, o sea, desde hai tempo, e desde logo teñen que deixar de tirarse a pelota Concello e Xunta, e é o centro da cidade. É imprescindible, é necesario que se faga este centro de saúde Santa Lucía, e nos pedimos que vaya unha partida específica, co cal demandamos que se efectivice no vindeiro ano 2019, que se empece ese centro de saúde, ou igual que a ampliación de persoal no centro de saúde Novo Mesoiro. Só levamos ao Parlamento vía iniciativas e seguiremos insistindo. Un barrio como este, que máis medra, onde hai un aumento de máis nenos e nenas, por exemplo, non é posible que a dotación de pediatras que ten unha atención axeitada, e é necesario un aumento pois de persoal. Igual que metemos emendas para unha cuestión tan importante como é a saúde mental. É unha preocupación gravísima. Sabedes que na Coruña é a segunda área sanitaria onde hai máis listas de espera para atención en saúde mental. A situación da xente hospitalizada ven sendo obxecto de denuncia por a situación indigna en que están sendo atendidos, e nos orzamentos da Xunta este tema é totalmente desatendido. Co cal metemos tamén unha partida de 3 millóns de euros, onde queremos que, no caso da Coruña, que é unha das se dá a situación máis grave, tamén teña un tratamento específico. Igual que metemos unha partida para atención ás ludopatías, que é unha cuestión que aquí os nosos compañeros e compañeras da Coruña teñen tamén unha especial preocupación, porque está vendo non solamente un aumento das ludopatías, senón unha diminución da edade en que a xente nova pois está introducíndose desgraciadamente en este tema, xa con adolescentes, e vemos como que xente de 18 anos pois está xa en estas cuestións. Igual que a atención á saúde específica das mulleres está sendo unha despreocupación total por parte da Xunta de Galiza. Tamén introducimos unha partida de 1 millón de euros onde queremos que de aí colgue unha específica para o COF do Ventorrillo, porque a desatención á saúde sexual e reproductiva das mulleres e os problemas delas derivados foi unha total desatención e un desmantelamento dos dispositivos pois de atención ás mulleres. Co cal, para nós, a atención á sanidade é unha auténtica prioridade, e por eso pois o de facer tamén hoxe aquí esta rolda de prensa, porque queremos que se visibilice a nosa preocupación pola atención sanitaria e visibilizámoslo na necesidade de máis persoal, na necesidade de atención primaria moito máis dotada, atención á muller, e logo os centros de saúde, como é o caso de Novo Mesoiro ou de Santa Lucía, de logo con unha atención pois específica. E logo, pois, outra das cuestións é o tema do mar, que se fixo referencia Paco Jorquera, pero que para o BNG ven sendo obxecto de preocupación e de ocupación.
e volvemos a meter partidas en estes orzamentos na parte que lle corresponde á Xunta de Galicia, porque hai unha parte que evidentemente ten que facer o Goberno do Estado e tamén lle reclamamos, pero hai unha parte que lle corresponde á Xunta de Galicia no que respecta ao saneamento, por iso metemos unha partida para o saneamento da Ría do Burgo, tamén para a regeneración da Ría do Burgo, 2 millóns de euros, e logo le damos partidas específicas para a regeneración das zonas de marisqueo, partidas para convenios para paradas por mal tempo, por hidrocarburos, por toxina, e que, sobre todo, as mariscadoras non queden desatendidas e non queden ao pairo, para que se poida facer convenios como é cas cofradías de pescadores, en concreto para as mariscadoras. Parece-nos fundamental esa atención, igual que partidas para cuestións como recuperación e produción de semente. É increíble que nun país como o noso, co potencial marisqueiro que somos, que non haxa unha ocupación por parte da Xunta de Galicia para a produción de semente e semente propia, ou para seguros do mal tempo a incorporación de xente nova á actividade pesqueira e marisqueira. Son cuestións fundamentais, máis que a Xunta de Galiza leva desatendendo. Estes son os 10º orzamentos da Xunta de Galiza desde que volveron, ou do Partido Popular desde que volveron ao Goberno da Xunta, e a Consellería do Mar presenta os orzamentos un 40% máis baixos que hai 10 anos. 40% menos de orzamento en mar, cando as nosas rías son un potencial impresionante, deberían ser o motor económico fundamental do noso país, e lonxe de ser eso, en canto a regeneración, en canto a recuperación de bancos marisqueiros, levamos 20 anos de retraso, como antes explicou, insisto, Paco Jorquera, en canto ao que nos están a decir desde a Unión Europea, pero non fai falta xa que nos lo digan desde a Unión Europea, que todos o vemos, o que podían ser as nosas rías. Temos un caso flagrante aquí na Ría do Burgo, que tería que ser un espazo para disfrute de todos e todas, pero tamén un elemento e un motor económico de primeiro orden, e lonxe deso, pois temos aí un lodazal ca despreocupación e o desleixo e a irresponsabilidade absoluta por parte da Xunta de Galiza. Logo presentamos enmendas para cuestións de política social, como é duplicar o orzamento que contempla a Xunta de Galiza para residencias de maiores e de dependencia, que é totalmente insuficiente. No tempo que leva o Partido Popular no Goberno non creou ni unha sola plaza pública, para residencias de maiores. É un auténtico escándalo cando hai unha demora de 2 anos para que se pueda acceder a plazas públicas, local, como mínimo. O sea, nós presentamos unha emenda para duplicar esa creación de residencias públicas nas cidades e na cidade da Coruña, a creación dun centro de día, a creación dunha escola infantil na cidade da Coruña, e logo tamén presentamos emendas por 2,5 millóns de euros para a atención aos centros de ensino tamén no Concello da Coruña, porque é tamén unha demanda necesaria, porque a folla de ruta tamén do Partido Popular vai na dirección do seu despreocupación absoluta polo seu mantimento. Logo, bueno, hai todas as emendas que xa os contaremos en outro momento, pero queríamos focalizadas fundamentalmente na sanidade, nos servizos públicos de ensino e dependencia, e tamén na atención que debe ter o noso mar como fonte de riqueza, de creación de emprego e de economía para o noso país.